Dando un paseo polo recinto de Espourense, atopámonos cunha cata moi especial. Sí, é un taller organizado por a Anfaco Ecopesca e o Ministerio da Alimentación, Agricultura, Pesca e Alimentación e Alimentos de España, para que aprendan a degustar, salirse un pouco do concepto clásico da conserva, non? De sempre o macarrón con atún e a pizza e pouco máis, para coñecer distintas especies e ver pues, como se poden comer de outros xeitos, non? Que entendan o que é un alimento sano, de elevado valor biolóxico, que todo se aproveita, que sempre está en temporada. Así que este grupo de pequenos e pequenas do Colexio Luis Vives están probando diferentes propostas elaboradas a partir de conservas. Ahora mesmo voy a comer tomate, pan, pescado, salsa e aguacate. Hai sabores que identifican máis rapidamente, como das sardiñas. É bastante dulce. E gústame o seu sabor. O mellor de todo é que esta cata estalles descubrindo novos sabores e incluso outra maneira de combinalos. O que máis me gustou foi os mexilóns e as patacas. Fitas. Foron as tamburiñas porque non as había probado nunca, entón foi unha experiencia moi boa e me gustaron moito. Gustoume a ventresca porque como nunca na casa maderon, entón hoxe cando a probei gustoume moito. As zamburiñas gustanme porque casi nunca as como, entón o sabor é moi, moi distinto ao que como, é moi forte, entón, pois, gustaronme. Eso sí, non todos son igual de receptivos. Aí hai de todo un pouco, e despois hai moito capricho, sabes, o típico que se ve que na casa lle deixan comer o que queren e como queren, que solo quero patatas fritas, pois non pode ser. Conmigo non pode ser. Vimos a catar, a degustar con atención o concepto, non me gusta, non vale, salvo que sexa unha intolerancia alimentaria, evidentemente. Non se trata dunha actividade puntual, no propio cole traballan o tema da alimentación. Traballámoslo bastante, de feito os venres, nas merendas da media mañá, temos a proposta de que leven froita para que se acostumen a tomar alimento de acción variada e non solo algunhas cousas de doces que ao mellor non lle conveñen tanto. Eles mesmos son moi conscientes da importancia que ten para a súa saúde comer ben. Como sano, pero despois al postre tamén como chocolate.